Bueno, pois, entón, así xa comenzamos, porque vamos con un tempo bastante pautado e non quixera deixar moitas cousas no tinteiro desta, bueno, breve semblanza que vou facer de María Antonia Doans neste ano que cúmprese o 100 aniversario do seu nacemento o 14 de abril de 1922. Ben, vou pasar isto para aquí. Non sei se baixamos alguna luz para que se vexa isto millor. Non sei se vedes ben. A ver, paso aquí. Sí, penso que sí, non? Vale. Ben, eu creo que para falar de María Antonia Dans en este 2022, que de alguna maneira é reivindicar esta creadora plástica de gran relevancia, eu creo que é interesante aproveitar para estudar, para investigar. Eu penso que tamén analizar de outra maneira, con outras miradas, a un artista realmente da categoría e importancia que tivo e que ten María Antonia. Iso penso que abre de alguna maneira un espazo, eu creo que aínda é moi necesario, no seu caso e no caso de outras artistas, un espazo necesario para profundizar non só no coñecemento, neste caso da personalidade da obra de María Antonia, sino tamén penso que nese estudo e investigación que sigue todavía aínda sendo moi necesario en torno ao papel que as mulleres artistas cumpriron na historia da arte, tanto na historia da arte en Galicia como fora de Galicia. Ben, para falar, quizá, para entrar un pouco en acción, que eu penso que nada mellor que as súas propias palabras. É dicir, María Antonia era unha muller, era unha artista, que penso que o principal elemento de estudio bibliográfico son as súas propias palabras, é dicir, as súas propias entrevistas, toda unha serie de declaracións que ela vai facendo ao longo da súa vida, ao longo da súa vida profesional en diferentes medios, e que penso que non só non teño desperdicio, sino no sentido de que nos dan moitísimas pistas de quen era a muller e a artista. Ela di: en mis cuadros se nota perfectamente Galicia. Las figuras que pinto son enormemente expresivas. Las mujeres tienen ese sello abrumado de la campesina gallega, de la campesina del subdesarrollo gallego, el cual no tiene nada que ver con otro subdesarrollo. Tiene su sello particular. Estas son unas declaraciones que la fai no ano 71, unha entrevista que lle fai Aracha Arástegui no periódico La Voz de Galicia. Si no fuera mujer, mis cuadros se pagarían el doble. He luchado como mujer con armas de mujer y me doy cuenta del desamparo de nuestra condición. Tienes que ser madre, esposa, criada. Entonces se desconfía de la perdurabilidad de su trabajo. Contra esto he luchado. Bien, en esta loita, María Antonia, desde logo, foi unha artista de éxito e recoñecemento. Pero sobre todo penso que María Antonia foi unha muller comprometida con súa condición femenina nuns tempos nos que esa actitude supoñía evidentemente unha toma de conciencia e unha loita por ser ela mesma non sempre fácil. María Antonia foi unha muller adiantada ao momento histórico que lle tocou vivir. É moi consciente das dificultades que supoñía para un artista asumir o reto da independencia e a modernidade nos anos anteriores á democracia en España. Estamos falando de plena ditadura franquista. A pesar disto, realmente, afortunadamente, hai que decir que ela non foi unha artista esquecida, non é unha artista esquecida, ni foi, como outras mulleres artistas de súa mesma xeración, unha expulsada da historia, non está fora da historia, sino que foi unha muller, unha artista que triunfou na súa profesión, pero a forza de despregar durante toda a súa vida unha enerxía e unha fortaleza moito maior, evidentemente, que se fora un home, Nunha entrevista, logo de alcanzar o éxito xa nos anos 70, non só o recoñecía, como hemos dicho, he luchado como mujer con armas de mujer,
senón que poñía o dedo na chaga ao falar desa desconfianza na perdurabilidade del trabajo, na perdurabilidade, é dicir, en el hecho de que ese trabajo trascendiera, ¿no? Que hai sempre cando se trata de valorar a obra das artistas. Unha das eternas cuestións, ao meu modo de ver, que levou, e que sigue levando quizá menos, a que a produción creativa de moitas mulleres fose infravalorada, cando non, en moitos casos, directamente ignorada pola historia. María Antonia foi unha traballadora infatigable, foi unha artista, ademais, moi prolífica, en canto a cantidade de obras que fixo e tamén os diferentes medios que utilizou. Ela fixo dibuixo, pintura, obra gráfica, deseño para textil, ilustración, obra mural, etcétera, etcétera, un longo etcétera, non? E é unha pintura, na pintura de María Antonia, unha pintura na que vive o seu mundo, tras o que sempre está Galicia. Ele decía, pinto un tema moi monótono, que é precisamente Galicia. A cor e a idiosincrasia da súa paisaxe, pero sobre todo da muller campesiña. Estas son unhas fotos dela na súa casa en Curtis. Aquí está nesa cociña desa casa que, vai ser próximamente o seu museo, ca súa filla Rosalía. E estas son as mulleres que ela pinta, esas mulleres vendedoras, sempre mulleres. Mulleres do rural, mulleres pasando ferro, esas campesiñas ensimismadas, esas mulleres sempre sempiternas na súa obra. Bien, efectivamente, como vimos en toda a súa amplísima produción, hai esa protagonista que se repite casi constantemente. Unha muller do rural, esas campesinas do seu desarrollo gallego que ela falaba, esas mulleres que ela di que están deformadas polo traballo, mulleres solitarias que venden as súas mercancías para poder subsistir en pequenos comercios, en feiras, que cultivan o campo, que son panadeiras, que son rosquilleiras, que son pasadoras de ferro, que son madres, mujeres que, como ela definía, que me resultan tan conmovedoras, tan humildes, tan dignas, con sus pañuelos atados sin coquetería, con sus chaquetas oscuras y su inalterable actitud. Bien, mulleres do rural, que están unidas un pouco nas súas primeiras imaxes infantís, en Oza dos Ríos, en Curtis, nesa Galicia interior, onde históricamente o traballo da muller cumpriu evidentemente un papel prioritario, nunha estrutura económica que estaba marcada evidentemente polo minifundio e as pequenas propiedades agrícolas, un traballo que evidentemente era esencial para a economía e a supervivencia familiar, e unha muller que evidentemente non só se ocupaba das tarefas domésticas e cuidado dos fillos, sino de todo o que implicaba o traballo agrícola e a súa comercialización, asumindo evidentemente esa máxima responsabilidade na súa xestión cando os homes estaban ausentes, esa presencia masculina desaparecía evidentemente por a causa fundamentalmente da emigración a América e posteriormente a Europa. Ese mundo, todo ese mundo vai marcar a María Antonia e vai convertirse un pouco no sinal de identidade de toda a súa obra plástica e coa que pasou a historia. Ela decía, es lo que más he vivido. Me crié en el campo y es la visión que tengo más incorporada a mi retina. Bien, Oza dos Ríos, en concello da provincia de Curtis, da provincia da Coruña, que é convertido un pouco tras súa fusión no ano 2013 no actual Oza Cesuras, é un lugar onde María Antonia Dans Boado ven ao mundo o 14 de abril do ano 1922, no seo dunha familia numerosa. Os seus pais,
Francisco Dans González e María Boado Otero, terán 8 fillos, 6 mozas e 2 mozos. Cando fai 8 anos, en 1930, a familia Dans Boado trasládase a próximo concello de Curtis, vai a Curtis, onde van vivir hasta o ano 1939, xusto cando remata a guerra, e onde xa van fixar a súa residencia na Coruña. Esa casa de Curtis, esta é un pouco a fotografía de como está ahora, esa casa de Curtis, na que María Antonia viviu os seus primeiros anos de vida e onde pasaba de forma continuada sempre as temporadas estivais, xa cando ela xa está asentada, xa cando vive en Madrid, vai ser fundamental no cordón umbilical que ela sempre vai manter unido con Galicia. A esa fermosa casa volvía cada verán para fixar de novo na súa retina a paisaxe, as vivencias, a cor e o olor dese mundo xuvenil. Ela decía, yo me refugio en Curtis, creo que allí encuentro lo auténtico, la tierra, los pinares, los campos y esos tipos humanos que encarnan toda una raza. Mis cuadros terminan siempre con las imágenes más entrañables que yo guardo de mi primera juventud, con cosas de la infancia, el suelo que he pisado, las casas que he visto, las tiendas que han pasado por mis ojos alguna vez, mujeres pobres que venden el producto de la tierra miserable. Algunos dicen que mi pintura es una queja. Todo tiene un aliento de humanismo que no se le puede arrebatar. Bien, esa casa, unha casa que vai convertirse en museo dedicado a recrear a muller e a pintora, tras ser adquirida recentemente polo Concello de Curtis. Esa casa era o epicentro desde o que María Antonia percorría camiños, percorría bosques, campos rotulados, prados de verdor intenso, abastecida cuns cadernos. Estas son algunhas acuarelas desa casa de Curtis, a habitación de Carmen, esa cociña, esas acuarelas moi fermosas. Pero ela abastecíase con estos caderniños de apuntamentos onde debuxaba o esqueleto desas obras definitivas. Isto é fundamental para ela, é dicir, o dibuxo vai ser un elemento fundamental que vai sempre a estructurar a súa obra. En mi pueblo, decía, encuentro la tranquilidad y el sosiego para pintar. Puedo ver las cosas con más detenimiento, recorro los caminos, hago apuntes rápidos que procuro realizar lo antes posible. Aquí vemos moitas desas mulleres bailando, desas mulleres agarradas, desas mulleres en estes xestos que despois veremos, tras que ela como vai a transpoñer nos seus óleos. Ben, todo ese mundo rural, cheo de vivenzas felices, vai cambiar radicalmente cando unha vez finalizada a guerra, a moza María Antonia, de 17 anos, se asente coa súa familia na capital coruñesa. Unha etapa que ela sempre recordou con unha certa amargura e que finalizou co peche do colexio de monxas ao que o enviaran os seus pais. E o inicio desa formación cultural, entre comillas, en mecanografía, francés, corte e confección, que as mulleres recibían neses anos como se fose unha fina capa de verniz que tentase cubrir as gretas de unha desigualdade propiciada polo novo modelo de sociedade imposto polo franquismo, onde os límites entre quen ocupaba o espazo público e o espazo privado estaban evidentemente claramente establecidos. Os homes protagonizaban a esfera pública, o traballo remunerado, a política, a economía, a xustiza, mentras que as mulleres reinaban na esfera privada, era o seu reino, os labores domésticos, os cuidados dos fillos, dos maiores e a familia. Ese era o seu destino natural. Contra este destino natural,
será o que María Antonia loitará durante toda a súa vida, con total firmeza e resolución. Ben, na Coruña, María Antonia tenta gañarse a vida como debuxante publicitaria. Ese é un pouco un dos seus primeiros traballos. É un traballo que lle propicia autonomía, para ela xa nese momento moi importante, autonomía económica, por suposto, e decide xa, sendo moi nova, dando mostras de un gran carácter, dar canle o seu talento natural para o dibuxo e asistir a clases de pintura. Na súa familia iso era unha frivolidade porque o seu pai quería que a María Antonia seguira traballando na fábrica familiar, na empresa familiar de madeiras, e a súa nai prefería que ela traballara nunha mercería, parecíalle un traballo máis axeitado a unha muller en ese momento. E ela decide estudiar pintura no taller que neses momentos, neses anos na Coruña, tiña o maior prestixio, que era nada menos que as clases de Lolita Díaz Baliño. Lolita Díaz Baliño que María Antonia sempre recordou anos despois como unha mujer con tanta calidad humana como pedagógica e con un talento para el dibujo que hoy, a muchos años de distancia, sígueme pareciendo excepcional. Bueno, aí vedes unha foto de Lolita nese estudio onde ela se formaron moitas destas xeracións de artistas, entre elas María Antonia, e esos dibuxos, esas obras, bueno, é unha artista que tamén foi injustamente esquecida para a historia da arte. Ela, Lolita Díaz Baliño, sí que foi unha expulsada da historia e que, bueno, afortunadamente, empeza un pouco a ser recuperada recentemente. O ano pasado adicouse o Día da Ilustración e tamén tuve a sorte de poder comisariar unha exposición dela na Fundación Luis Xoane. Lolita foi debuxante e ilustradora, sin parangón en Galicia. Foi a primeira muller en formar parte da Real Academia Galega de Belas Artes xunto con a pintora Carmen Corredoira. Foi, ademais, unha magnífica acuarelista e unha gran formadora de alumnos e alumnas de diferentes xeracións. Pois algúns como o propio Isaac Díaz Pardo, Elena Fernández Gago e, por suposto, María Antonia Lans fixeron da creación un pouco a súa profesión. A propia Lolita recoñecía nunha entrevista que lle fixeron en 1962, xusto un ano antes de morrer, a María Antonia Dans como unha das súas millores artistas, das súas alumnas máis destacadas. Lle preguntaban, para usted que supuso le enseñar a pintar? Decía Lolita, me permitió la satisfacción de ver que podían llegar a ser más de lo que yo fui todos aquellos a los que enseñé, alcanzar un plano muy superior al mío. ¿Qué alumnos triunfantes? Le preguntan. María Antonia Dans y Gloria de Llano son las que más destacaron de todas mis alumnas. Bien, os 5 anos desa formación que ten María Antonia nese estudo de Lolita van a ter un gran valor. Non só lle van a infundir seguridade na elección dunha profesión que marcará evidentemente a súa vida, sino que aprenderá a debuxar, a manexar a acuarela seguindo as instrucciones da súa profesora, estruturar a obra, darlle ao debuxo o seu valor como soporte. Foi unha, digamos, das preocupacións fundamentais de María Antonia, ao longo de toda a súa trayectoria. Ela decía, nadie sabe hasta que punto me preocupa el dibujo. Para mí pintar, aquí algunos dos dibujos de uns cadernos dela, para mí pintar es dibujar con colores. Y para llegar al fondo del asunto hay que exponer en el lienzo. Es preciso conocer dónde está la línea de las cosas. Estas ferramentas, sen dúbida ninguna, o magisterio de Lolita Díaz Baliño foi fundamental. E digo isto, insisto, en este tema do magisterio de Lolita, porque un pouco vendo neste traballo e tamén todo este material que manexei para unha publicación que está a punto de ser presentada sobre María Antonia Dans da Diputación da Coruña, hai algúns autores en alguna bibliografía que de alguna maneira, ningunean ou poñen este magisterio de Lolita en un segundo plano, en un segundo lugar. Eu penso que é fundamental para ela, esos anos de formación son fundamental e sobre todo en como vai manexar a cor e como vai a manexar a acuarela. Estes son algúns dos retratos. En 1950,
María Antonia xa vai coa súa compañera de clase, de Gloria de Llano, vai a realizar a súa primeira exposición na Asociación de Artistas da Coruña. Acuarela, aquí a acuarela e a sanguina, como vemos en ese retrato de Nieves del Valle, nese autorretrato que ela fai xa do ano 55, será a técnica que vai utilizar nestas primeiras obras que vai a presentar ao público. Son flores, son paisaxes, estes son retratos anteriores. E María Antonia xa nese momento vai a ter un gran éxito de vendas que lle permite facerse xa con unos pequenos aforros que va a utilizar para custearse un primer viaxe a Madrid. Xa nese momento Madrid vai a perfilarse para ela como un eixo, como un centro, como un lugar o que dirixir o seu proxecto vital e tamén profesional. Hai que dicir que como outras artistas, mulleres desa mesma xeración, Victoria de la Fuente, con la que tiña unha gran amizade, como Lena Colmeiro, María Antonia Dans empezaba xa nese momento a ser consciente de que ten moi poucas ou pouquísimas posibilidades de poder desenrolar unha carreira profesional como creadora plástica en Galicia neses anos. Ela incluso chega a decir o seguinte: la pintora que no emigra de Galicia está condenada a terminar pintando las tablas con números para el marcador simultáneo del fútbol. Evidentemente, a súa clarividencia do que lle esperaba era total e absoluta. Ben, cando regresa de esa primeira viaxe a Madrid, vai a lugar un pequeno estudio con unha amiga, con Carmela Díaz, e xa esas lecciones da súa mestra, de Lolita, siguen marcando pouco o seu traballo. Pinta estes modelos da natural, ese retrato de Nieves del Valle, ese autorretrato, este é un dos moitísimos que fai neses anos, onde utiliza a sanguina, e tal como facía Lolita, vai a salir ao campo pertrechada cas súas acuarelas. En esa playa de Santa Cristina, ese cadro que hai aí, ese cadro de María Antonia, esa primeira acuarela, xa vai a darlle ao paisaxe ese tratamento que aprende ca súa profesora. Esa acuarela que tedes á dereita de todo é unha acuarela feita por Lolita Díaz Baliño máis ou menos nesos mesmos anos. Fixadevos nas cores que son prácticamente os mesmos. Todo isto estaba feito ao natural. Lolita pintaba no natural, igual que María Antonia, igual que a súa compañeira Gloria de Llano, que prácticamente, bueno, eu cando vin ese cadro de Gloria de Llano non sabía se era de Gloria ou se era de María Antonia. Prácticamente pinta no mismo baixo o mesmo ese magisterio de Lolita, non? E vemos esos múltiples matices de verdes, de ocres, de amarelos, que aparecen xa moi matizados por unha técnica que ela realmente está empezando a dominar con total soltura. E unha acuarela que, como vemos a súa compañeira Gloria de Llano, ten ese léxico prácticamente igual, hasta o punto que realmente, o que vos decía, é moi difícil distinguir a autoría de unha ou de outra. Ben, ese mesmo ano, María Antonia vai realizar unha nova exposición, que tamén compartida con Gloria de Llano, as primeiras exposicións que fan conxuntamente, primeiro en Coruña, en Santiago e despois en Vigo, na Sala Fotoclub. E en esa cidade ela vai a empezar a valorar, empieza a coñecer un pouco ese mundo dos faladoiros, de amizade, e vai coñecer ali ao que será o seu marido, o xornalista Celso Collazo. María Antonia e Celso Collazo casan no ano 1952 e xuntos van e farán realidade un pouco ese propósito común que ela xa venía pergeñando de trasladarse a vivir a Madrid. Ela di: en un mes de marzo, ventoso y frío, en un coche cama de los de antes, inglés y confortable, mi marido y yo traíamos muchos proyectos, cada cual por su cuenta, pero dispuestos a realizarlos en colaboración y amor. Empezó así una vida modesta y maravillosa. Bien, Madrid, ese lugar no que ela vai emigrar, ela é tamén unha emigrante que vai desa periferia a ese centro, e era para ela, el sueño acariciado durante años de vida provinciana y monótona. Una ciudad de tertulias, trasnoches, concursos,
poetas y calles sin riesgos, en la que empecé mi brega entusiasta por salir adelante y tener eso que se llama un nombre. Bien, Madrid será a cidade, evidentemente, que María Antonia vai a vivir de maneira definitiva tras a súa boda, no ano 52, aínda que, evidentemente, ela vai a pasar esas temporadas sempre en Galicia, fundamentalmente, evidentemente, durante os meses estivais. Madrid vai a proporcionar novos coñecementos, vai a proporcionarlle formación e contactos personais que, evidentemente, na vida na periferia pois era moi difícil de atopar, de encontrar en esos anos da posguerra. Non? Ela vai a ir en Madrid a clases na Escola de San Fernando, vai facer tamén cursos no Círculo de Belas Artes, os faladoiros no Café Gijón, que van a ser fundamentales, onde ela vai abrirse todo un abanico de persoas da cultura, de escritores, de artistas, con que vai a compartir esa alegría, esa ímpetu da xuventude e tamén o interese de vivir todas esas novas experiencias que, evidentemente, en unha cidade pequeña, de provincias, en plena posguerra, para unha muller, pois non lle estaba permitido. María Antonia vai descubrir un mundo novo, do que necesita empaparse, aprender, e no que se perfila o seu interese pola pintura de Benjamín Palencia, un dos principais paisaxistas da posguerra. María Antonia vai conectar con esta forma de ver, entender e sentir a paisaxe, acentuando a extensidade do cromatismo, con claras referencias FOP e un certo ingenuismo no tratamento das figuras campesiñas. Loitará por facerse con un espacio propio, contactará coa Escola de Madrid e optará por facer unha pintura figurativa fronte a unha abstracción que neses momentos supoñía a referencia da modernidade das novas xeraciones. Estamos falando da segunda mitade dos anos 50, do Grupo El Paso e do Grupo da Ubalset, e de que o moderno realmente era esa abstracción. Ela vai optar por facer unha figuración, vai ir un pouco contracorrente, pero loita por ter esa linguaxe, por ter ese propio espacio. Son os anos, efectivamente, que van a marcar un pouco esa xénese como artista, pero xa no ano 1953, es dicir, pouco de chegar a Madrid, Ramón Faraldo, que nese momento xa é un crítico bastante importante, un referente de prestixio na crítica, vai incluir o seu nome, vai incluir o seu traballo no libro Espectáculo de la pintura española. Ben, María Antonia vai a comenzar a traballar duro, ao mesmo tempo que vai xa obtendo pequenos recoñecementos, vai facéndose lo que ela quería, vai facéndose un pequeno oco. Vai expoñer no Ateneo de Madrid, que entonces é un lugar de bastante importancia, bastante relevancia, nesos momentos, e además vai obtener unha das súas primeiras becas, unha bolsa que é a Bolsa de Educación Nacional, para axuda de estudios concedida polo Ministerio de Asuntos Exteriores. Isto é no ano 1955. Ela contaba nunha entrevista que cando vai a recoller esa bolsa quedou fascinada porque lle pagaron 10.000 pesetas entonces, e que ela nunca vira nese momento tanto diñeiro xunto. Estaba absolutamente fascinada de todo o que podía facer con aquel diñeiro. Nesos anos tamén, no persoal, nace a súa única filla Rosalía, no ano 1956, e vai separarse tamén do seu marido, de Celso Collazo, no ano 1959. Ela non vai a volver a casarse, foi o seu único marido. Non o seu único amor, pero sí o seu único marido. Ben. A súa pintura, en este momento, está xa acometendo esos inicios, esa etapa de formación, pero ela vai ir xerando un léxico propio cada vez un pouco máis firme e seguro. A paisaxe vai ser nestos anos o centro da súa preocupación, con unha influencia de Palencia, na intensidade e a forza que lle vai otorgar a cor. Isto vai a falar despois, con moito máis detenimento, Carmen. Como vemos en estas primeiras obras, estas son Casas de Curtis, no papel orgánico que lle otorga para o que vai agora a utilizar no óleo, como este paisaje de Arzúa, unha fermosísima obra, ou esta outra obra, Cementerio Gallego. Aquí vemos como a cor convértese no elemento principal para estructurar a composición en un referente de identidade, tanto para ela mesma como para a crítica
do momento. Esta é outra obra dese momento, esta outra, Romería, que o vai a señalar como un elemento auténticamente personal. Ela di, mi pintura son estallidos de color, simplemente. Unos estallidos de color, acaso un pouco torpes, pero siempre llenos de vida y frescura. Bien, nesos primeiros anos en Madrid, tamén vai recibir encargas que de alguna maneira nos van perfilando, nos van dando tamén o carácter de María Antonia e que demostran, por un lado, a súa gran capacidade de traballo e, sobre todo, a forza e a determinación que tiña pois, para cometer novos proxectos, digamos, un pouco o que tiña ela por diante, ela lanzábase realmente a facelo con total entusiasmo. O arquitecto Luis Blanco Soler vai encargarlle a realización dun mural para o Hotel Wellington. En principio, ela é reticente, pero ao final vai aceptar o traballo que indudablemente supoñía un reto. Vai a terminar o mural antes do nacemento da súa filla Rosalía, ela está embarazada cando está rematando o mural, pero a crítica do momento pon un acento de desconfianza cara ao seu traballo pola súa condición de artista muller. Ela di, por qué? Por que esa coletilla? Era humillante. Por qué no podían decir, pinta como unha mujer de talento? No, el elogio máximo era, parece pintado por un hombre. Un mural que, por desgracia, está absolutamente desaparecido e, bueno, hai alguna referencia que aparece en alguna revista del sitio donde estaba en el Hotel Wellington, pero, bueno, esto absolutamente desapareció. Pero, bueno, todas estas citas nos van dando ese perfil, de ese carácter de esa muller loitadora 100% e que tiña moi claro o que era ser muller e ser artista neses anos. No ano 1957, vai recibir o terceiro premio, ela xa empeza a ser recoñecida, do segundo certame de pintura da Deputación Provincial de Córdoba por esta obra, que a Plaza de Santa Catalina é un cadro que forma parte da colección da Deputación. Esta é unha escena cotiá, na que evidentemente o peso absoluto é a cor, con unha cor potente, co que vai un pouco de alguna maneira compoñendo esa escena abigarrada na que prácticamente non hai perspectiva. E empeza a ser patente o valor secundario que para ela ten o tema frente ao dibuixo e a estrutura compositiva, pero sobre todo frente ao protagonismo do cor, sobre todo esta composición eférea. Estes son dos obras dos anos 57 e 58, bueno, hai unha errata composición, é de 57, non de 58, es que, bueno, fixen aí ese error. Estas dos obras pertenecen á colección do Museo Reina Sofía, hai 3 obras dela ali, e aquí vemos un pouco esa valentía e decisión con la que, de alguna maneira, ela vai aplicando ese color para acentuar os volumes das súas paisaxes e das súas figuras. Ela decía, non pode haber color se non hai compensación de volúmenes, de medidas, de planos. Es decir, el color se asienta, se sostiene por un dibujo interior. Ese mismo ano vai recibir unha bolsa da Fundación Juan March que lle vai permitir viaxar a Italia. Este é un viaxe tamén moi importante para María Antonia. Ela está durante, me parece que son 3 ou 4 meses en Italia, vai coñecer Pisa, Florencia, Roma, e queda absolutamente fascinada pola pintura italiana, pola pintura del 400 e do Renacimiento, pero sobre todo por la pintura de Mantegna. Ela di, el placer estético más intenso que recuerdo fue el que me produjo el 400 italiano. Comprendí la importancia del dibujo expresado con sencillez para lograr unas composiciones de volúmenes y espacialidad perfectas. Bueno, María Antonia vai ser consciente que a partir de agora do valor que, evidentemente, ese dibuixo vai a cumplir no seu relato das súas obras e dunha pintura que, evidentemente, cada vez vai ir adquirindo unha maior solidez. Ben, os anos 60 van a supoñer o inicio dun período de madurez para ela. Ela vai a fundar nos sinais de identidade da súa iconografía unha paisaxe, pero unha paisaxe no que a muller do mundo rural
que tamén coñece, que tamén ten na súa retina, na súa memoria desde nena, cada vez vai ir adquirindo un maior protagonismo. Son esas campesiñas que vimos antes, esas vendedoras, lavandeiras, costureiras, panadeiras, castañeiras, que van a ir protagonizando pouco a pouco, de modo absoluto, os seus cadros. E que vai concibilas como unas figuras estáticas, sólidas, e que vai a plasmar cun trazo grosso, delimitando as formas e con unha materia moi abundante que vai realizando o volume. Vemos aí esa nena con moneca, estas verduleiras, a frutera. En Dos campesiñas, un cadro do ano 1963, pinta unha nai e a súa filla. A maternidade, evidentemente, como peza clave do mundo femenino, do rural. Son unhas figuras frontais, rotundas, rudas, onde sorprende, a mí, por exemplo, deixame fascinada, esa mirada limpa, pero ao mesmo tempo triste e anegada desa nai campesiña que se cubre con ese manteo. E di María Antonia, pinto mujeres porque están siempre ahí. Quizá llenan el campo de Galicia porque los hombres se han ido a trabajar a las fábricas de Alemania o a otros sitios. Deses anos son cadros como el encuentro, para mí unha das obras máis interesantes dela e unha das obras, sin duda, máis emblemáticas destos anos 60, onde estructura a escena a partir dunhas masas de cor que están perfectamente delimitadas e que dan solidez á obra. As súas mulleres, vemos como ocupan ese centro da composición, e en esa aparente simplicidade encarnan toda unha maneira, o meu modo de ver, de entender a vida, a dignidade ante o seu destino. Nesos anos pintará tamén paisaxes dunha sobriedade enormemente expresiva, como este é el Prado del Santo, montañas gallegas, cataratas, que son cadros evidentemente moi simples na súa estrutura construtiva, a través desos grosos empastes de materia, tamén paisaje de Castilla, este paisaje del Bierzo, do ano 69, onde a natureza aparece xa construída a partir da cor, xogando un pouco coa perspectiva e a volumetría, que serán nos seus cuadros de unha elementaridade evidentemente formal e un tanto naif e primitiva, sobre todo primitiva, que tanto vai a caracterizar a súa pintura. Tamén nestes mesmos anos vai a situarse as obras que vai a pintar na illa de Lanzarote, que vai a expoñer nas salas da Editora Nacional en 1965. Por desgracia, son obras que son moi difíciles de localizar, incluso en fotografías. Ela pintou ali, viviu durante unos meses en Lanzarote, pero penso que prácticamente toda esta produción quedou ali. Son escenarios, esta é unha das poucas obras que pude localizar, esta está na colección da Xunta de Galicia, no Instituto Politécnico aquí en Santiago, son este paisaxe de Lanzarote, e que evidentemente, estos paisaxes son escenarios radicalmente diferentes a lo que ela pintaba, de unha naturaleza radicalmente distinta ao que pintaba en Galicia. Aquí, Verdó, humidade, con esa construcción típicamente de su lugar, de Lanzarote, das Illas Canarias. E, algunos do que puden ver protagonizados tamén por unha naturaleza calcinada, ennegrecida, con tonos, ele utiliza moitos os tonos grisos, os tonos negros, os tonos rojizos, pero, eu pude localizar poucas obras destes anos. Ben, unha das cousas, un pouco seguindo o que os comentaba antes, desa capacidade que tiña ela por acometer distintos ámbitos, traballar en diferentes soportes, en diferentes ámbitos creativos, que máis sorprende é esa valentía que ela despregou para afrontarse a todas estas técnicas distintas, o dibuixo, a ilustración, a técnica do mural,
E se evidentemente a pintura foi unha pedra realmente angular un pouco para no seu traballo, ela tamén, pois, a súa asignatura está detrás de bosquexos para textiles, por exemplo, ela fixo deseños para telas, para de decoración, para Gastón e Daniela, e tamén fai ilustracións para periódicos, esta é unha ilustración que fai como unha especie de nadaliña para o diario Pueblo, tamén fixo ilustracións para ABC, coa súa amiga, ilustrando contos da súa íntima amiga Carmen Martín Gaite para Tiempos Novos, etcétera, etcétera. E unha, digamos, das actuaciones que destaca quizá especialmente nestos anos é a súa faceta como ilustradora de libros infantís, e xuvenís para editoriais que nese anos eran editoriais de referencia, como era a editorial Doncel e a súa colección La Ballena Alegre. Para ela, para esta colección, vai a facer isto, La aventura de la serpiente emplumada, aquí algunas desas ilustracións, La historia de Java, de Elizabeth Mulder, La isla de las tortugas, de Amado García, Ángel en Colombia, Ángel en España. Bueno, son un sinfín de obras que ela vai a ilustrar. Pedro sin sombra, El gato de los ojos de color de oro, etcétera, etcétera. Bien, pues todos estos libros van a aparecer repletos de dibuxos que son sinxelos, pero evidentemente enormemente expresivos e que van, evidentemente, dirixidos a un público infantil que tamén estaba disposto a soñar e un pouco a identificarse con esos personaxes e con esos héroes e heroínas que María Antonia sabía transmitir con esa frescura e esa elegancia nestas obras. Bien, nestos anos 60 ela tamén vai a retomar de novo un pouco a súa faceta como muralista e vai facer un mural para a iglesia de San Martín de Meirás, na Coruña, no ano 1966, unha iglesia que construe Fernández Albalat, en Meirás, e tamén para o Parador de Bayona. En San Martín de Meirás, bueno, pues decora un pouco o altar maior con esa figura de San Martín representándolo un pouco con ese registro iconográfico máis común, que é ese a cabalo, como ofrecendo un pouco a súa capa a un peregrino. E en Bayona, este é o mural que fai, que un pouco fai referencia ao mar e ao porto desa villa mariñeira que acolleu a chegada de la Pinta, a primeira carabela en regresar a América, recentemente descoberta por Cristóbal Colón no ano 43. Aquí vemos como María Antonia traballa con esas cores planas e un linguaxe, eu creo que un pouco naif, con que recrea esa chegada ao porto. Ben, xa na década dos 70, sí? No Parador de Bayona, está no comedor do Parador de Bayona, non sei se foi un pouco... Está na cafetería do Parador de Bayona, porque Paradores ten unha gran colección de obras dela e uno destos é este mural. Despois ten outras obras en Madrid, pero este é un mural que está ali. Pódese ver perfectamente. Porque, a diferencia do Hotel Wellington, non está desaparecido, da iglesia de Meirás, está moi ben conservado tamén. Ben, xa entramos na década dos anos 70, e tamén vai ser unha década como a anterior, pero de unha enorme actividade expositiva, que ela vai iniciar con unha referencia moi importante que o seu inicio de compromiso e de exposicións é ca Galería Biosca no mes de abril de 1970. Ben, críticos xa neste momento como Miguel Fernández Braso xa falan da madurez da súa pintura e de que a cor va a suponer nas súas obras un pouco a difícil distribución del dibujo. En Biosca, a súa primeira exposición é do ano 1970, aí están as datas de 15 de abril a 15 de maio. Hai que dicir que a Galería Biosca nese momento é unha galería de referencia importantísima en Madrid. Ela vai facer en Biosca 5 exposicións, a primeira no ano 1970, despois no 73, no 78, no 83 e a última en 1987, que será un ano antes de falecer. E realmente, María Antonia está triunfando absolutamente en Madrid. Toda a documentación que se conserva no Museo Reina Sofía de Biosca, de la Galería Biosca,
deses anos, pois realmente é impresionante a cantidade, é dicir, como o reflexo que ten esas exposiciones de María Antonia, non só os catálogos que lle fai a galería, que son os catálogos magníficos nos que escribe pues, desde Umbral a Cándido, decir, firmas de enorme relevancia, críticos e intelectuales e literatos en ese momento, sino o eco que ten o traballo, a personalidade, a pintura de María Antonia nos medios de comunicación. Non? É dicir, unha muller que está triunfando con un recoñecemento total e absoluto do seu traballo en Madrid e un respeto enorme polo seu traballo. Non? Ben, nestos anos 70, evidentemente, o léxico de María Antonia, o seu léxico creativo, está xa totalmente definido. Non? As súas paisaxes, as súas escenas portuarias tamén, e as súas mulleres teñen xa unhas señais de identidade absolutamente personais. Non? O seu aparente insinuismo, a súa mirada naif, vamos poñelo entre comillas, sou, para mí, unha forma elaborada e depurada de ver a realidade, non? Que lle dá liberdade para chegarse ao mundo que lle interesa e que sempre lle interesou e que, evidente, é o mundo que ella lle enriquece. Mi pintura es una forma de ver lo que me rodea, de la forma más exacta posible, aunque por otro lado no tiene nada de realista. Creo que el mundo son estas visiones simplificadas que tengo a mi alrededor, porque para mí la pintura es una forma de adaptar nuestro mundo interior al espectáculo exterior. Por lo tanto, es ingenua en tanto en cuanto está hecha con total sinceridad. Un mundo que evidentemente ya ve a través da cor, do seu valor para expresar emocións, as súas emocións, e non, evidentemente, para transcribir ni ser testemunha da realidade. Un cor que, evidentemente, sigue sendo esa ferramenta para modelar volúmenes, estruturar os obxetos, compor a obra. Me interesa el dibujo como sustento del color. No soy dibujante, sino pintora por excelencia. Por eso el color es para mí la estructura de las masas y el dibujo solo colabora en esa estructuración y lo utilizo, por tanto, como sustento de unos colores encerrados en el conjunto total del cuadro. Paisaxes, pequeñas escenas urbanas, bodegóns e mulleres. De novo, mulleres. Madres, traballadoras no campo, vendedoras de teas, de queixos, de verduras, de doces, panadeiras, pero protagonistas dun mundo duro de subsistencia e tamén de soidade. Vemos aquí esta madre e hija, que un pouco se repite ese esquema que víamos en esas dúas campesiñas, ¿no? Esas mulleres casi como abstraídas, ¿no? Como ausentes. Esta mujer con quesos, mujer con manzanas, mujer pensando, La Rosquillera, este cuadro que é fermosísimo, que pertence á colección do Concello da Coruña, La Trapera. Ben, aquí non hai mistificación. Non hai mistificación. Son mulleres que esperan pouco ou non esperan nada. Que a pintora lles deu vida a partir dunha cor que utiliza evidentemente para estruturar e compor. Elas parecen pensativas, perdidas, ensimismadas no seu mundo, o mesmo que durante séculos a relegou evidentemente a ese segundo plano. Aquí non hai drama, porque como a mesma María Antonia decía, non hai rebeldía, sino quizáis só o silencio da desigualdade. Ben, os últimos anos, os anos 80, hasta 1988, que ela vai falecer, bueno, pois vai a conectar con ese cambio que en España se produce co inicio da democracia, esa renovación das artes plásticas, un pouco, bueno, os cambios do cambio da cultura, bueno, pois inaugúrase no ano 1976, por exemplo, o Museo Nacional Reina Sofía, e un pouco unha serie de infraestructuras museísticas que van a dar un cambio xa ao panorama tan distinto, no, que María Antonia viviu.
Para María Antonia, esta época, estos anos últimos, serán, bueno, pues digamos, de menos actividade expositiva. Vai facer unha importante exposición no ano 1984 na Coruña, no quiosco Alfonso, e na Galería Biosca, como os comentaba, pues, fará a súa última exposición en 1987. No? As súas paisaxes e bodegóns, as súas campesiñas, pastoras, panadeiras, vendedoras, as súas parellas bailando, as súas novias, agora parecen moito máis fráxiles. Non? Esta muller dormindo, estas outras, esta pareja, por primeira vez aparece ese home aí bailando, esta rapaza vestida de noiva, este día de boda. O dibuixo, a liña, faise máis patente, non? Hai un protagonismo xa que lle sirve para remarcar perfís, para estruturar os obxetos, as mulleres, as casas, as paisaxes. Todo parece que se volve máis sinxelo, realmente como se o mundo e os seus protagonistas fosen de alguna maneira perdendo casi presencia, non? E esa rotundidade que viñamos antes, como se volveranse máis evanescentes. As súas mulleres bailan agora emparelladas, casan, aparece ese home que hasta entón era casi como unha figura ausente, celebran as súas bodas, pastorean, dormen, seguen construíndoas, moldeándolas con un forte cromatismo, evidentemente, de tonos puros, nos que sigue un pouco poñendo un pouco esa forma argumental. Non? Pero ahora, evidentemente, son máis esquemáticas, máis simples. Sigue pintando, pero tamén María Antonia vai aproveitar estes anos para viaxar. É dicir, en torno aos anos 80 crucé el mundo de punta a punta, hacia el reino de Xi'an. Fueron 20 años sudando bajo un cielo gris entre pagodas, fueron 20 días sudando bajo un cielo gris entre pagodas, minaretes, selvas, siriquit y tercermundismo. Todo ello visto desde un hotel americano. Al regreso volví por Francia y otra vez recorrí el sur. Me acompañó una amiga periodista, Carmen de Ben, que por cierto hai unas entrevistas con ela fantásticas, una moi amiga dela e unha muller que tamén escribiu cosas moi interesantes sobre María Antonia. Al año siguiente fui a Nueva York, estuve en Brasil y posteriormente en Inglaterra, pero claro, me queda mucho mundo por ver. Viaxa por diferentes países, coñece culturas que non obvian esas estancias estivais en Curtes, en Galicia. Desde Madrid vai a viaxar ca súa amiga de alma, a pintora María Victoria de la Fuente, coa que compartía amizade, tamén tertulias no Café Gijón, e decía, isto di María Victoria nas súas memorias, dice, íbamos a Galicia, ella a Coruña e yo a Vigo, en viajes que duraban 2 o 3 días, pois cando nos apetecía nos parábamos a hacer apuntes e se hacía buen tiempo comprábamos algo nun pueblo e improvisábamos la comida en el campo. O campo, a paisaxe e as súas mulleres serán sempre esas sinales de identidade de María Antonia. Ela di, se nota inmediatamente por mis temas que non me interesa nada el mundo urbano. E algo máis, un cuadro es para mí algo para evadirse del apretamiento en que vivimos. Un cuadro debe tener unha parte de magia e unha parte de naturaleza para sentirse a gusto. Bien, no ano 1988 a Xunta de Galicia organizou unha exposición colectiva que se chamou Vanguardas e Silencios, na que se inclui o seu traballo como unha das protagonistas un pouco desa xeración de artistas que empezaba a ser necesario un pouco reivindicar. Non? Esa é a primeira mostra colectiva na que María Antonia vai aparecer, aparecen evidentemente os seus cadros despois do seu falecemento. Non? A listaxe de exposicións posteriores, onde a súa obra, afortunadamente, seguiu estando presente, pois chegou mesmo hasta o ano 2021. Non? O tempo evidentemente pasou, pero afortunadamente, e con todos os retrancos e con todas as necesidades de aínda seguirla revisitando e estudiando e ampliando un pouco a óptica, sigue viva, vivindo un pouco un tempo que para ela, e a propia María Antonia, escribía ese tempo, non sei se un pouco pensando que probablemente podía morrer, como desafortunadamente foi, pois unos anos despois, que ela entendía como algo quizáis rápido. Decía, ahora en 1985 me parece que no ha pasado el tiempo y todas aquellas vivencias se me antoja que fueron ayer. Siento el mismo entusiasmo por ver
tierras nuevas y nuevas aventuras en los cuadros, aunque persista siempre mi mundo gaelaico de la niñez. Esto es una constante absolutamente sempre nela. A xornalista Lluve Bustamante, amiga dela e unha periodista fantástica, publica no ano 1974 un pequeno libro que, a mi modo de ver, resume quizás de forma máis brillante non só o que era a personalidade de María Antonia, sino o que para ela significaba a pintura na súa vida. A mí iso me parece interesante, casi un pouco de lectura obligada para meterse un pouco neste mundo. Dice, a mí, neste libro, primeiro, me chama a atención a sinceridade de María Antonia, a falta de artificio e impostura que se adiviña un pouco cando relata a maneira en como pinta, ¿no? E como quere transmitir a súa obra. Solo soy capaz de pintar lo que siento instintivamente, quizá porque soy muy poco intelectual. Quiero que todos entiendan lo que quiero decir, transmitir lo que siento de la manera que el oficio me ha enseñado. E segundo, tamén un pouco o seu propio mundo que bebía directamente das súas raíces, non? Da cultura, o país que alimentou desde moi nova a súa imaginación e un pouco esa visión do mundo, non? Ela decía, soy pintora de la tierra, de sus hombres e sus mujeres. Bueno, sin duda, María Antonia foi unha muller dunha gran fortaleza, foi unha muller segura de sí misma, unha muller sensible e que soubo construir un mundo propio e unha mirada, penso que de compromiso, evidentemente, como muller primeiro e como artista despois. Deixounos, penso, unha obra que fala sempre da súa cultura e das súas raíces, e as súas paisaxes, os seus bodegóns, as flores, as súas mulleres, os seus debuxos, esas mulleres dos seus cadros que son tristes, son solitarias, e penso que a veces as pinta desta maneira abnegada. A mí, desde logo, creo que a nadie que as miremos con un pouco de detenimento nos deixan indiferentes. Porque creo que esa mirada desas mulleres interroga un pouco a historia que durante séculos, durante moitos séculos, foi dura e hostil, non só con elas, sino con todas as mulleres. E penso que, afortunadamente, mulleres como María Antonia souberon velo, souberon transmitilo, penso que desde esa sensibilidade e desde ese compromiso, penso que só unha muller pode ter quizá que as mulleres. E aquí, un pouco para rematar este fermosísimo retrato, hai máis que lle fai Isaac Díaz Pardo desa María Antonia rutilante, fermosísima, esa muller con esa fortaleza que foi. Bueno, isto foi así un repaso moi rápido por esa trayectoria, pero bueno, por unha muller realmente fascinante e penso que necesario todavía facer un pouco con esta mirada do século XXI, revisitala e quizá mirarla desde esa nova perspectiva. Bueno, moitas grazas por a vosa atención e a vosa disposición por si queredes preguntar calquera cousa. Moitas grazas.